Un tema no foco. Nestes últimos días apareceu unha nova norma que revolucionou todo o noso centro educativo, a necesidade de deixar os dispositivos móviles nunhas caixas pechadas con chave. Grazas a este tema temos diversas opinións. Na miña opinión, creo que non é necesario chegar ao punto de ter que deixar o móvil pechado nunha caixa. Aínda que entendo que hai un porcentaxe de alumnado que fai un mal uso deste dispositivo, pero por ese porcentaxe de xente non me parece xusto que paguemos o resto do alumnado, que en moitas ocasións traen o móvil para cando acabe a xornada escolar. Hoxe queremos falar sobre unha norma que se está aplicando en moitos centros educativos de Galicia. Ter que deixar o teléfono móvil nunha caixa antes de entrar a clases. Esta medida forma parte da prohibición do uso de móviles durante as horas escolares e está revolucionando bastante as aulas. Esta norma ten un claro obxectivo: evitar distraccións. O móvil que fai moitas veces non prestamos atención. Estamos máis pendentes dos mensaxes ou das redes sociais que da explicación do profesorado. Bueno, a ver, esta medida tómase porque estamos un pouco preocupados do nivel de conflito que hai algunhas veces entre vos, pois de que alguén suplantou a outra persoa en redes. Tamén temos certa preocupación por os rendementos académicos, que nos parece que atribuímos en parte unha falta de concentración, porque estades moito pensando en nas fotos que se van sacar despois no baño ou na mensaxe que mandei a non sei quen, cousas así, non? Entón, tanto afecta a nivel académico como a nivel persoal, a nivel de que xenera unha cantidad de conflictos que nos pensamos que son innecesarios, vale? Entón, trátase un pouco de poñerlle freno a algo que cada vez é maior, como nos vemos como cada vez maior. A medida consiste en que, bueno, xa a nivel legal, sabedes que o móvil non se pode usar no centro nin nos períodos de recreo, que cando entendemos que se está facendo un abuso, non? Porque usar o móvil para unha clase porque temos que consultar tal cousa non hai ningún problema. Incluso nun recreo, como estamos usando ahora para gravar algo que está programado, tampouco é un problema. Pero usalo, eso, para quedarnos no baño, para sacar máis fotos, para subilo, lo que sei, eso sí, me está prohibido. Entón, nós estamos obrigados a poñer os medios para evitar algo que non está permitido, por lei, non por nós. Pensar que eso vai ter que facer o profesor, andar vixiando quen o leva, quen non o leva, pois é un gasto de, non sei, que os profesores acaban hasta arriba, non? E pois mira, non ten sentido andar perseguindo a xente para controlar, non? E tamén para vos é prexudicial, porque senón que facemos? Non deixamos ir a xente baño. Eu penso que é máis lógico que vos podedes ter permiso nunha clase, mira, quero ir ao baño, podíamos confiar en que sí, que vades ao baño porque tedes que ir, non para estar facendo outra cousa, non? Outro aspecto importante é a convivencia. Sen móviles, redúcense moitos conflitos relacionados co seu uso, como facer fotos ou vídeos sen permiso, gravar a outras persoas ou compartir contidos que poden causar problemas. Ademais, ao non ter o móvil á man, o alumnado fala máis entre sí, participa máis e relacionase mellor cos compañeiros e compañeiras. Esta medida tamén xera críticas. Hai alumnado que sente que non ten liberdade ou que non pode usar o móvil nin siquiera con fins educativos. Tamén hai quen pensa que o teléfono podería empregarse de forma responsable como para uso de aprendizaxe se houbese unhas normas claras. A maioría do alumnado da ESO deste centro non está moi de acordo con esta nova normativa, xa que un porcentaxe do alumnado non quere meter o móvil nas caixas, aínda que non sexa 100% obligatorio. Será obligatorio deixar o móvil na caixa? Sí, o móvil ten que estar aí guardado. Vos van a ter unha chave. Outra cousa é que certa flexibilidade pode haber, sobre todo a petición do profesorado, imaginadevos. Que nos di un profesor, eu fosei María de Educación Física, mira, deixadeos ir co móvil co vellón para que non teña que volver a clase a recollelo e acabar a clase un pouco antes. Pois nesas horas, que xa serán acordadas, vos levaredes, se así o pide o profe, o móvil con vos, na vosa mochila, como teria que estar xa a día de hoxe, o pabellón. E xa está, tampouco hai que pasar de 0 a 100 enseguida, non? Pero nas horas nas que vos estades aquí, e nos recreos, sobre todo nos recreos, os móviles teñen que estar nesa mesa. A Xunta de Galicia publicou un protocolo que regula o uso dos móviles nos centros educativos. Ata o 4 de xaneiro de 2024 estaban prohibidos nas aulas, pero desde ese entón a limitación amplíase a toda a xornada escolar. Isto significa que non se poderán usar os móviles nin outros dispositivos electrónicos durante o recreo, nas entradas e saídas, no comedor escolar nin nas actividades escolares. Esta medida xa se aplicaba no 76% dos centros galegos e demostrou ter efectos positivos na convivencia escolar.
Aínda así, os móviles poderán empregarse en casos xustificados, como por motivos médicos ou con fins educativos, sempre coa autorización do centro e baixo a supervisión do profesorado. Eu creo que esta normativa pode ser efectiva nalgúns casos, aínda que me pareza un pouco excesivo ter que deixar os móviles dentro das caixas. Pareceme injusto que esta medida saia adiante, xa que polo menos na miña aula ninguén usa o móvil menos cando o profesorado o permite, ou nos manda usalo para algunha tarefa. Pois lamentablemente as consecuencias son sanción e directamente expulsión por non ter un móvil no seu sitio mínimo un día a casa. Se además de non telo no sitio resulta que usaches, pois non a sanción é peor. E se usaches para algo, entre comillas, malo, para difamar un compañeiro, pois aínda peor, me entendedes? Tampouco nos temos por que poñer na sanción, é dicir, algo que se fai porque todos, tamén os profes, temos integrado o móvil como algo, un hábito de nós. E un hábito que nos distrae, aunque non nos leve, nos distrae, tamén a nós. Entón, se eu lle digo a un alumno, mira, ten que estar, imagínate, pois, me olvidei, trozo porque me olvidei, porque acabo de chegar, cheguei tarde, veño do médico, me incorporei a media clase, pois pode pensar que non te des conta nin siquiera de deixar o móvil no contenedor. Entón, tampouco hai que poñerse na mentalidade de quanto me sancionan, non, vamos poñer na mentalidade de isto faise para axudarvos. Na miña opinión, é algo excesivo para o uso que se lle dá ao móvil, aínda que en moitos cursos non fan un bo uso do móvil. Neses casos, o miro moi necesario. Paréceme ben que os móviles se metan en caixas pechadas con chave. Así evitamos distraccións nas clases e podemos centrar mellor a atención nos estudos. Creo que é unha boa forma de centrarnos na clase e ter mellor convivencia entre os compañeiros. Creo que poñer o móvil na caixa antes de entrar á clase é boa idea. Axuda a concentrarnos mellor e a non distraernos coas mensaxes ou coas redes. Tamén fai que respetemos aos profesores e aprendamos máis. Pode parecer incómodo, pero ao final é positivo para todos, xa que evitamos problemas de convivencia e fai que a clase sexa máis productiva. Espazo aberto. O fío que nos une a través da palabra. Para máis programas de Espazo Aberto, visita as nosas redes.